Os axentes sorprenderon o infraganti cando intentaba roubar no interior dun vehículo estacionado no aparcamento da piscina municipal. No momento da detención interviúselle tamén unha machada, ferramenta empregada ao parecer para cometer os feitos. Nas últimas semanas foron varias as persoas que denunciaron roubos no interior dos seus vehículos, que estaban estacionados nos arredores da instalación deportiva, razón pola cal a Policía Local decidiu iniciar un dispositivo especial de vixilancia que finalmente deu os seus froitos. O detido, que responde ás iniciais RAB, ten 28 anos e é veciño da localidade. Acúsaselle dun presunto delito contra a propiedade en grao de tentativa. Segundo informaron fontes policiais, o individuo actuaba seguindo o mesmo modus operandi no entorno da instalación deportiva a última hora da tarde e sobre vehículos con obxectos depositados á vista, téndose ademais coñecemento de que tamén se tiñan producido feitos similares en outros puntos da comarca. O prendido, o que lle constan antecedentes anteriores por feitos similares, foi posto xa a disposición xudicial no xulgado de Padrón.